Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfilcrom dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfilcrom, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas para o teu baño. Moi boas, festeiros e festeiras. Estamos na 8ª feira tradicional de Caldas de Reis que se fai no Xardín Botánico e hoxe imos ter todo o que ten que ver con esta feira tradicional e tamén ca degustación da carne de caza. Despois tamén estaremos no xantar popular e pola noite co grupo Treixadura. Así que sexan benvidos e comeza un novo De Festa en Festa. Nos o que facemos é intercambio de sementes e, bueno, se alguén ven por aí, pois damos sin coste ningún sementes porque o que buscamos é tratar de preservar as sementes autóctonas daqui da nosa zona e sobre todo daqui de Galicia. E como xurdiu esta idea de andar a intercambiar as sementes coa xente? Bueno, pois porque se non optáramos por esta opción, actualmente, tal e como está o mercado mundial de sementes, chegará un momento que os pequenos agricultores desaparecerían e non habría sementes para eles. Consideramos que as sementes é algo fundamental para a supervivencia do ser humano. Todos aqueles que se acercan e teñen unha pequena horta e tal, nos lle regalamos as sementes sin compromiso ningún. Manuel González, que temos aquí no seu posto? Temos os vellos mariñeiros, todos que traballan no mar. Temos o Quixote tamén. Os Quijotes, o Sancho. Temos aquí o Barcho, o Maneque Pisa, que é como os de Bélgica. E temos, pois aquí o Ferreiro. Todo isto en que se supón que está tallado? Está tallado madeira ou que...? Madeira, todo madeira. Madeira tropical, toda de parte do sur, de África, de Congo, de diferentes países. Eu antes traballaba nunha fábrica de madeira en Holanda e de aí pois viñan as madeiras para facer as portas, para facer diferentes traballos, non? Entonces os recortes ou as cousas que estaban fora de medida, pois por un pequeno precio pois compraba ali as madeiras e deso pois onde me pude facer porque no almacén non encontras así estes materiales para facer. E faino todo vostede? Todo a man, si, todo está feito por min. Chaplin, tes a Chaplin, e tes diferentes, pois aquí tes o Dore Raikes, temos a Águila, tes o Pensador. Pois mira, temos camisetas, temos paraguas e temos a pulseira da asociación que é a que máis triunfa. Somos un grupo de amigos que nos hemos juntado para crear unha asociación contra la lucha contra el cáncer y enfermedades que necesiten el apoyo que podemos brindarle.
De onde sale a idea de facer pois camisetas, facer pulseiras, facer paraugas? Toda la idea, bueno, teníamos una amiga que sufrió un cáncer y no está, y entonces nos reunimos un grupo de amigos y sacamos para adelante todo esto. Empezamos con unas galas y como vimos que tenía bastante tirón y la gente colaboraba, pues decidimos seguir y estamos así, año tras año. Ano tras ano. Canto tempo levades vindo? Este é o segundo ano, que estamos na feira. Segundo ano. E a xente que tal? Compra moito, non compra? Pois a verdade é que este ano máis que o anterior, porque cada ano cambiamos de cor e como este ano lanzamos a nova cor cada feira, pois estamos vendendo moito, a verdade. Que che parece? Muy difícil, pesa mucho. Pesa moito. Sí, tienes que tener mucha coordinación. Yo no soy capaz, vamos, como lo hace la señora parece muy fácil, pero no lo es. Le di 4 veces y ya me duelen los brazos. 4 veces ya estás cansado los brazos, sí, que non podes sí. máis con eles. No. Que temos aquí no teu posto, María? Os roscóns típicos de Caldas. Son típicos de aquí pola forma. Por si te das conta, teñen forma como de home, así, unha cosa media rara. Ajá. E leva fanse con fariña, ovos, manteca, anís, ralladura de limón e ralladura de naranxa. Vexo que a receita sabes moi ben, fixechelos ti. Hombre, o bolo de ovos, que é típico tamén. Tamén típico da zona de Caldas. Sí. Regalaban os padriños os afillados Pola Pascua. Pola Pascua. O que pasa é que como hai moita xente que non nos conoce, pois trouxémolos para que os vexan. Para que a xente vaya botando un ollo. Este ten exactamente 27 ovos. Porque ti canto tempo levas traballando ou vindo por aquí pola feira? Desde que empezou. Que supón esta feira? A min gústame. E gústame que haxa algo diferente en Caldas. Estamos con Juan Manuel, alcalde de Caldas de Reis. Que tal, alcalde? Moi boas. Bos días, moi ben. 8ª edición da feira tradicional. Como é esta feira? Como se prepara aquí en Caldas? É o 8º éxito. Prepárase ao longo de todo o ano. A verdade que hai moito traballo do Departamento de Servicios Sociales e de Cultura, que son os que se encargan, moi ben apoiados polo Departamento de Obras, pero é un éxito. Creo que recuperamos o espírito. Creo que estamos respetando justamente o que queríamos recuperar. Ata que ano estamos intentando volver con esta feira tradicional? Principios, mediados do século pasado. Canto traballo hai para poder reunir a toda esta xente, todos estes postos? Moita xente que ven porque fai un hobby e quere se unir aquí a facer e a pôr en valor toda esta feira tradicional. A verdade é que é moito traballo, son moitas reunións e a xente toma con moita seriedade e claro, eso garante o éxito tamén. Feira tradicional, que ten de importante esta feira aquí en Caldas? Por que é importante facer esta feira en Caldas? Bueno, eu creo que lle dá ás festas o aire participativo que queríamos. O feito de que todas as asociacións, todos os colectivos que queiran estar están, incluso algúns mediante invitacións, elles un poquinho forza non, que non sei a palabra, pero se elles empuxa que estén aquí, dalle un aire moi potente de participación ciudadana, que era o que queríamos conseguir. Se pásase moi ben e hai un ambiente lúdico moi chulo. E todos aqueles que queiran ver e gozar de todo o que se facía antes, naquel século que decía vostede, o que cal retomábamos, tamén poden vir por aquí e tamén verán todas esas ofertas tradicionais. Como eran as cousas en aquel momento, efectivamente. A ver, que facedes? Que me conte unha. Diademas para el pelo, unos marcapáginas, lapiceros, libretas, llaveros y esto.
El abecedario. Para a degustación da carne de caza é moi importante poder preparar antes esta carne e para iso temos aquí a cociñeira Olga. Que tal? Moi boas, Olga. Hola, buenos días. Ben. Cónteme vostede, como vai aquí, canto tempo leva a preparar esta carne, que carne temos? Carne non é que leve moito tempo preparala, o que pasa é que necesita moito adobo. Eu xa viñen o jueves preparar o adobo. Pois viñen ayer pasala e hoxe acabala de facer. Esta pota temos jabalí, con ciruelas. E o jabalí ten unha preparación, ou quero dicir é o mesmo, tamén vir os xoves? Non, si, é o mesmo, hai que vir para dúas os xoves. É jabalí con ciruelas. Jabalí con ciruelas, as ciruelas? Son ciruelas pasas para que lle den un pouco, sacan un pouco o bravío que ten o jabalí. E este ciervo, con champiñós, que lle botamos uns poucos champiñós para facer un pouco de... que faga un pouco de gracia. Un pouco a condimentación que se lle pon, non? Un pouco de acompañamiento. Porque vostede, dende cando le va facendo esta carne para esta degustación? De hai 4 anos xa, desde que está facendo este carro, desde que está facendo maricarme a carne. Bueno, pois moi ben, moitísimas grazas, Olga, por atendernos. Vale, a vos. Acabo de llegar a conocer Galicia esta misma mañana, de Murcia. ¿Desde dónde venís? ¿De Murcia? De Murcia, sí. ¿Venís a conocer Galicia? A conocer Galicia. ¿Y os habéis encontrado con esta fiesta? Estupenda, estupenda. Riquísimo todo, la gente nos encanta y sobre todo la temperatura. ¿Sabéis Estamos que a 42 grados. degustación de carne de caza? Sí, sí. ¿Y que cómo está? Riquísimo. Muy rico. ¿Qué nota le ponemos al plato? ¿Qué nota le podemos un poner? 10, por supuesto. Sí, un 10. ¿Y qué? Sin duda. Le decimos a la gente de Murcia que se venga para aquí. Tienen que venir a Galicia, que tienen que venir a Cambados y este pueblo se llama, que no me Caldas acuerdo, Caldas de Reis. Que sería Reyes en castellano. Exactamente. Gusta esta carne de caza? Sí. Probache algunha outra vez? Sí, outros anos a teño Outros probado. anos tes probado? Sí, sí. Cantas veces tes vido esta festa, Caldas de Todos. Reis aquí? Todos os anos. Todos Non os fallas un aniño. Non. Bueno, que nota lle pomos aquí a carne, por exemplo? Un 10. Un 10. Sí, que veña todo o mundo a probala. Que lle decimos a xente entón, que ten que vir aquí a probar a degustación? Todo o mundo a probala. Aquí na cola esperando pola carne para degustar sobre a caza. A ver, que degustala, a ver como está. Viu outros anos? Sí, vin outros anos. Está riquísimo. Riquísima? Sí. Vostede gusta ya carne de caza entón? Entendemos Hombre, que sí. Sí, a mí me gusta a carne de caza, pero está no seu punto. Vostede viu a comela, pero que ir a cazala que? Nah, eso non me gusta. Iso que vayan outros. Que vayan outros. Tampouco me gusta a caza, Pero bueno, como con respeto a todo, pero me gusta a caza. Primeira vez, primeiro ano. Primeiro ano. De degustación. Vouche esperar de despois. De festa máis veces. Vouche esperar despois para ver, para preguntarche que te parece. Pois genial. Aí estarei, aí estarei. Provei na máis veces. Me imagino que estará boísima, tenra, super xugosa, acompañada dun bombiño e pan, boísima, e con esta música genial nesta carballeira. Non se pode estar mellor. Non se pode estar mellor. Bo viño, bo pan, boa música, boa e así boa baixa. xente, ca familia, genial. Porque sodes de aquí de Caldas. O meu home, pois que veña aquí a Caldas a Que disfrutar Claro da que boa sí. xente, da cultura, da carballeira, do río. Eu son de degustar carne. Mellor degustala. Mellor degustala que non cazala. Despois espero ver que che parece. Genial, paréceme. Moitas grazas. A vos, hasta logo. Boa festa. Degustación de aquí da carne de caza. Estaba boísima toda, moi boa, gustoume moito. Corzo, xabalí. Corzo, xabalí, que é o que lle gusta máis? O sea, que non sei, vai todo revolto e todo está moi bon. Todo está moi bon. Que le parece carne de caza? Pues muy buena, la verdad. La había probado, pero está muy bien. Sí. Gustosa y bueno, aquí con buena compañía y buena gente, pues estupendo. ¿Qué tiene de especial la carne de caza? La salsa está bien cocinada. ¿Y con el albariño entra? Muy bien. Que tal? Home, ben. A carne sempre está ben, home.
Pero esta carne que é degustación de carne... Está cocidinha, está boa, se pode comer. Ir a cazala? Iso é outra cosa, nós vimos lá a comer na máis. Que a casa é outro. E co Albariño baixa? Non é Albariño, este é mellor que o Albariño. Mellor todavía, e así baixa mellor. Está rico. Sí. Hello. Está bo. Baixa ben. Ahora, ostras, non lle vai falta a mí meter gasolina. Mira, que cosa mala será o que hai aquí en Caldas de Reyes. Estamos haciendo un taller de queso, un obradoiro de queixo. Un obradoiro de queixo. Pero contame un poquinho, como é isto do obradoiro de queixo? Bueno, creo que para nenos pequenos, non? Por todo lo que vemos. Lo puede hacer todo el mundo, lo que pasa es que está orientado más para niños que para adultos. Se ordeña la vaca, que se llama candela, y es un simulador para que vean cómo es el primer paso de la elaboración, que es el resultado de cuajar la leche. Este sería el resultado. Es una cuajada especial, cari sin lactosa y sin caseína, que son los principales factores de la intolerancia. Y luego los niños moldean el queso con un paño, que están por aquí, que tenemos todo hecho un desastre porque acabamos de terminar. Porque estamos por aquí xogando co tema. Van llenando el molde y después lo desmoldan. Y el último paso es los envasos ya al vacío y cada uno se lleva el quesito que ha hecho. Cada uno le va a ser o queixo que fixo. Claro, en esa tarjeta han puesto su nombre para que no haya equivocaciones. Y luego como algo diferente, hacemos un piano de queso, que es un piano con las letras de queso que han hecho los niños, que suena de verdad. Es un simulador que tiene impulsos eléctricos y la electricidad que manejas es el equivalente a un teléfono móvil, o sea que no tiene peligro. Pois montei onte isto para facer a puntilla para un mantel de liño e isto estou traballando con liño. Con liño, é moi complicado facer este tipo de traballos. Home, hai que tente gustar, senón non entretenido, a min reláxame moito, pois temos que encher os bolillos co liño, bueno, en este caso liño traballase con outras cousas tamén. E despois temos o patrón do que queremos facer, montamos cos bolillos e vamos facendo o dibuixo que temos, traballando cos distintos puntos que hai. Temos aquí exposto o que traballamos en todo o ano. En que traballan todo o ano? Traballamos manualidades que se fai tal, tivemos un curso de costura, temos un curso de calceta, que facemos os jugóns, todo aquela toquilla, as cousas. Todos se paran a mirar porque lle gustan as cousas que temos feitas, claro. O trigo hai que sementalo, non? Hai que sementalo. Sí, e crece. E despois, cando está un pouquiño así a espiga madura, hai que sejalo. Nós sejábamoslo co fouciño, que daquela non había nada de maquinaria. Co fouciño. E despois atabámoslo, así en monllos. E despois facíase unhas moreas. E despois, hasta que viña a malla, puñías o trigo e dalle ti. Ves? Ves? Facías así, a desgranalo. Para sacarlo gran. Para sacarlo gran. Claro. Pero isto require de coordinación, require de forza tamén ou non? Claro, moita.
moita forza, E daquela era moito trigo que botábamos. E cantos anos leva vindo por aquí pola feira, Bueno, desde o principio? desde que se empezou. Desde que empezamos vimos todos os anos. Todos os aniños Sí, aí. todos os anos a mallare. Pois moi ben. Sí, a mallar o trigo. E o trigo dá moito traballo, pero se queremos facelo pan de trigo, temos que telo... Hai que traballalo. Hai que traballalo. hai que sementalo, cortalo, despois levalo, desgranalo, despois levámoslo ao muiño. E mañalo. E despois cocelo. Nós estamos de 2012. Sí. De 2012, que se fixo a feira. Estamos West Coast niggas is gonna tell me this is too West Coast. You in my and if you got a problem with that, then they go bang. And I be everywhere on the map, but I rep that West. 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 Turn it up. O nome do grupo, como é? Yelacai. Yelacai, vale. Estamos na feria tradicional de Caldas de Reis, pero vos bailades así un estilo urbano, non? Teño Sí. entendido. E por que estamos aquí na feria tradicional de Caldas? Porque estamos recaudando dinero para poder ir al Mundial a representar a España. O Mundial a representar a España, a ver, explícame iso. Explícame iso de Mundial representar a España, pois son palabras gordas. Pois este ano nos clasificamos para ir ao Mundial en Inglaterra, en Blackpool. Este ano pois montamos un pequeno mercadillo, estamos indo a todos os mercadillos que poidamos para poder vender o que poidamos. Pois como somos de España, pois representamos a España. Feira tradicional con moitísimas actividades e tamén con moito por ver. Nos marchamos uns intres a publicidade e a volta xa estaremos ca comida, co xantar popular e tamén con treixadura. Organiza Concello de Caldas de Reis. Voltamos da publicidade e xa estamos co xantar popular e despois tamén estaremos con treixadura, así que imos ver como vai esa degustación dos ovos fritidos con pan de millo. Mari Carmen que non para quieta dun lado para outro, moitísima xente hoxe por aquí. A ver, contame, cal é a técnica para facer estes ovos? Pois non teñen técnica ningún, filliño. A plancha que estea quente limpia, botar os huevos con cariño e nada máis. Teñen unha pinta exquisita, iso sí. E despois churrasco, patacas fritidas, toda a xente esperando. Patacas frititas, a xente esperando por ela, rosca, pan, bebida, café, aquí o que queira. Onte preparamos a carne toda para a degustación de hoxe estamos con iso, e anos vou un camiño de 35 anos traballando nisto. 35 anos traballando nisto, pois moi ben, deixámoslle que siga continuando desde que nacín, desde que naceu. Que tal, como vai o día? Bueno, un poquinho apurado neste momento. Un pelín apurada. Cantos ovos leva feitos? Sabe ou non sabe? Non levo contado. Pero unos cantos serán. Eses cartóns todos ya. Canto tempo leva vostede aquí fritindo os ovos da festa de Caldas? Pois ahora mismo levarei aquí unha hora ou así. Unha horiña xa leva aquí? Sí. E desde cando tempo leva? Quero dicir, anos atrás xa? Sí, se levo con este por aí 4 ou 5 anos. E a xente que queda contenta ou non? Sí, de momento non tuvamos queixa ninguna. Como facemos aquí? Como se fai aquí en Caldas? Aquí en Caldas, primeiro encéndese o lume con pouca leña de carballo e despois carbón e a fuego lento vaise facendo. Non podedes marchar sin probar o menú ou que? Iso digo eu sempre, pero nos a todas as festas que imos sempre probamos algo. Iso por vos non vos preocupedes. Como ten que ser, ela?
vamos a probar pulpo. E que tal? Despois vamos a probar o plato, o menú. O plato estrela, o menú. Ovos fritidos. Sí, ovos fritidos con churrasco. E nada máis, tomar un vaso de viño. E o viño que tal entón? Bo. Bo tamén. Bo. Que tal os ovos co pan de millo? Perfectos, está moi ben. Perfectos, boísimos. Probaches algo máis? Aún non. Ainda non, pero estás aquí cos ovos. Sí. Que nota lle pomos? Veña, poñe unha nota. Un 9. Pero pensaches bastante. Sí, un 9 porque eu prefiro os da casa. Vale, como a casa en ningún lado, non. Perfecto, que aproveite, gracias. Que tal o churrasco, como está? Está moi bo, que pasa, puxeronme moito, me ofento para min solo. Mellor así, digo eu, non? Xa me está chegando, se queres, comparto contigo. Non porque estamos traballando, pero despois Ramonciño, que? Damoslle un pouquiño, non? Mira como di que sí. Como sonrío, cabrón. Que tal o polvo? Maravilloso. Maravilloso. Onde non pode estar malo en Galicia. Era a boa. Iso é verdade. Esa era boa. Probamos algo máis por ahora? Ainda non. Pois non. Estamos esperando polos ovos. Sí, tamén polo pan de millo, que é bo para o colesterol, entonces aquí tapando. É bo para o colesterol. Pero o pan de millo é bo para o colesterol. Pero e os ovos... malos son os ovos. Entón aí algo falla, non? Bueno, lavamos un poquinho co viño e ala. E vaise computando. Desinfecta, vai desinfectando todo. Entón o que sube son os hielos, son os xeos. Nada máis. Este churrasco non pode estar mellor. Pode estar mellor. Porque o porquiño foi moi ben alimentado e agora tamén a cociña sabe moi ben, porque se queres que unha muller sea bonita ou boa, ten que ser bonita. É que teña, claro. Eu para min é un 10 porque eu nací en algo nesto e sei o que é facer churrasco, que fixemos moitísimo, agora xa non fago porque agora teño con 40 anos dobles e non teño onde ir máis, é o que hai que facer. Pero realmente isto é unha maravilla volver a facer estas festas que son as de antes. Podemos preguntar que tal está o churrasco? Está bueno. Sí, está bo? Está bo. E os ovos fritidos que? Chegaron, van chegar? Estaban buenísimos. Ah, xa se probaron? Sí, xa os comemos. E que tal? Estaban bons. Facemos unha ruta aquí desde que empezou a feira esta de época en Caldas, pois un pouco emulando aqueles feirantes que viñan a cabalo cogando e tal, pois cada ano percorremos unha parroquia do concello. Este tocoulle a Bemil e Paradela, bueno, é unha parroquia, pero os lugares de Bemil e Paradela. Salimos por a calle Real de Caldas, voltamos igual entrando por a calle Real e percorrendo todo aquí ata a feira. E agora que esperando pola comida, esperando por os ovos fritos e por o chourizo. Atopámonos cas organizadoras de toda esta feira, pero vamos falar con Marta, que un pouco que leva a voz cantante, non, de todo isto. Bueno, unha delas. Dende cando traballando na organización para facer esta feira tradicional? Esta é a 8ª edición. 8ª edición. Cando xa se empeza a pensar en traballar para a seguinte edición, para... Empezar xa estamos empezando, que dun ano para outro xa empezamos, pero bueno, despois, sobre todo este ano, pois foi todo tuvemos moi pouquiño tempo para organizar. Como é xuntar a todas estas asociacións, todo o mundo que ven ata aquí, para que poña o seu graniño de area na festa tradicional?
A ver, agora xa o temos un puño máis fácil porque xa está máis rodado, a xente xa nos conoce, pero bueno, temos un traballo detrás de intentar contactar con todos e temos a diferencia de que os que participan todos os anos e en edicións anteriores, pois falar con eles directamente para saber en que fecha é e os plazos de inscripción e demais. O importante é que nos poñemos todo da nosa parte e que queremos que isto funcione ben e é o que intentamos con o noso traballo. Faltanos un componente que é o único home que temos dentro da organización nosa, que é un compañeiro que hoxe tiña 3 eventos e non pudo vir. Se aí dixo el que cambiaran os eventos, pero os eventos dixeron que tiña que cambiar el. Entón unha organización feita case todo con mulleres. No, pero el veu a mañán, marchou a comer e volve pola tarde. É dicir, eso chámase cumplir. Cumplir, eso sí, pero digo que a maior parte sodes mulleres. Mulleres, somos 5 mulleres e un home. Vivo no ver, pero me topresa todo aire. Baila, la primavera. Baila y toca desde la coa Santa Nazarena. Atopámonos con César Longa, acordeonista de Treixadura. Que tal, César? Moi boas? Moi ben, estupendamente. Con que nos vai deleitar hoxe Treixadura, hoxe pola noite en Caldas? Bueno, Treixadura trae a Caldas a xira Indacanto, que é a xira coa que estamos percorrendo o país este verán e é a presentación do noso último traballo, que ten ese título precisamente. Así que estamos deseosos de que chegue o momento de poder sair ao escenario, porque é unha xira que está funcionando moi ben. Vamos a presentar a maioría dos temas do noso último traballo, pero vamos tamén a facer un oquiño para os clásicos de Treixadura que van a soar esta noite tamén aquí na Carballeira. Que combinacións de sons ten ese Indacanto? Pois basicamente son Treixadura, é dicir, temos gaitas, voces, acordeón, percusións, pero tentamos un pouco combinalo todo de xeito que sexa o máis ameno posible para o público. E a verdade é que escoitando o traballo, pois todo vai fluctuando con distintas sonoridades e é un traballo moi agradable de escoitar. Como é o traballo de Treixadura? Porque temos entendido, lendo na vosa página web, que falades de que é moi importante a música para un pobo, para unha sociedade. Como traballa Treixadura ese tipo de música? Bueno, nós basicamente bebemos de fontes tradicionais, de cancioneiros galegos, de repertorio de coros tradicionais, e logo temos unha parte de autor. Hai varios membros do grupo que fan música de autor tamén, que tentamos que sexa que soe o máis tradicional posible. Entón intentamos combinar esas fontes, o que temos a nosa disposición, tanto partituras antiguas como repertorio que escoitamos a coros tradicionais, e a parte, dende logo, nosa parte propia que aportamos en este traballo en Indacanto. Por certo, o título Indacanto é un tema do noso gaiteiro de Paulo Nogueira, pero está sempre feito ao estilo tradicional de Treixadura.
que o vexo encántame. Sí. Gusta este tipo de música? Sí, claro, é nosa, da nosa terra, que me vai gustar. Maravilloso, isto é unha maravilla, a verdad, moi ben. Primeira vez que os ves? Así en directo, sí. E que che parece o directo? Mellor que Moito mellor, nada que ver, moi ben. Gusta este tipo de música, é música nosa? A mellor que hai, a mellor. Primeira vez que os ve en directo? Ai, man, moitas veces porque o acordeonista é profesor no Colegio de San Clemente, daqui do Ayuntamento de Caldas. E que lle parecen en directo? Moi ben. Vexo que vostede, que non deixa de moverse vostede. Bueno, hombre, a mí me gusta Treixadura de maravilla. Sí. É un grupo especial. Especial por qué? Para nós, porque os gallegos e ademais é o profe, o acordeonista é o profe da nosa escuela de San Clemente. É un profe estupendo. Gustalle vostede a este tipo de música, música galega da nosa terra? Tamén, moito. Víranos algunha vez xa en directo? En directo non, é a primeira vez. Primeira vez, e a primeira impresión? Xa vi máis veces, pero agora me gusta máis. Sí. Gustalle este tipo de música, música nosa galega? Moito. Moito. Isto gusta máis con a orquesta. Mais con a orquesta? Isto é mellor con a orquesta, entón? Sí, bastante mellor, xa ve a xente que hai. Iso é verdade, porque isto está teigado. Que veo... Pero vexo que vostedes estaban aí facendo un pouquiño de movimento. Porque así non se cansan tanto estar de pé. Non hai palabras xa para describir isto. Nada, non se pode. Pregunta, que mellor? A xente que lle gusta a música galega, pois ver isto está moi ben. Que mellor, Treixadura aquí ou que estivese Panorama, por exemplo? Ou Olympus ou a que ti queiras? Ben Treixadura. Treixadura. Vostede gusta ya este tipo de música? Música nosa? É a que máis me gusta. Viraos algunha vez en directo? Sí, varias veces. Varias veces. Gusta ya vostede moito vir aquí a ver a Treixadura en directo? Que preferimos? Treixadura ou, por exemplo, Panorama? Treixadura, por suposto. Que tal o concerto de Treixadura? Moi ben. Mírate así vestida, tal, gustache este tipo de música? Sí. Bailas? No. Escoito. Tocas algún instrumento? Nada. Bueno, pandereta. Bueno, xa é algo. Eu pensaba que era solo escoitar, pero polo menos tocas algún instrumento. Tamén. Primeira vez que os ves en directo? Sí, a primeira. E que como é a primeira impresión así en directo? Moi ben. Sí. Moi interesante. Moi boas. Que vexo que están por aquí bailando, gozando. Que tal o concerto de Treixadura? Moi ben, espectacular, como sempre. Sí, primeira vez que os ven en directo. No, somos aficionados, xa. Aficionados, fan número 1. Bueno. Seguimos pola todas as vilas ou que? Sí, Intentámolo. A cantos concertos foron xa? Contabilizados non sei. Moitísimos, non sei. 10, 12, non sei. Os últimos 6 anos pa aquí un montón. Non che pido corpo estar quieto escoitando esta música, sino moverte, bailala, sentila e disfrutala, sobre todo disfrutala. Estamos recordando cancións que estaban olvidadas e que casi non recordamos as letras, moi importante, Treixadura. Que mellor, que este aquí Treixadura ou que estivese calquera outra orquestra? Poñamoslle Panorama, Olympus, a que vostedes queiran. Cada unha no seu momento, pero Treixadura é inegulable. Cada unha no seu, pero mellor que Treixadura ningunha delas. Moi ben. Moitas grazas, a pasalo ben. Gracias.
Me encanta. Lo vivimos, lo llevamos en la sangre. Primeira vez que ven a Treixadura en directo? No, moitas veces. Temos ao noso veciño. Estuvo en Cambados, estuvo en Rois el sábado pasado, en Cambados el miércoles. Pero vostede sabe todo o recorrido. No, temos ao noso veciño César, que é un encanto. Que acordeón acordeonista? O de acordeón? Sí, o de acordeón, é un encanto. Vale, ahora entendemos. Pero entón fan incondicionais de César e de Treixadura, ou non? Treixadura, sí. A música galega, toda a música galega, levámoslo na sangre. Milleiros de persoas que se achegaron ata Caldas de Reis para gozar con Treixadura e nós que marchamos non sen antes decirlle iso de sempre, que se queren que vayamos gravar algunha das súas festas non teñen máis que chamar o 986-710-741 ou mandar un correo de festaenfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos na próxima festa. Chao. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus followers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou má vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arría. Que en Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. Sácate de diante, rapaz. Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados y La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.